A lonxa de Testal retoma hoxe a actividade neste primeiro día de campaña marisqueira. Máis de 1.500 traballadores saíron hoxe ao mar. Collemos os cupos de berberecho e o cupo da ameixa. Moi ben, moi ben. Eu creo que este ano vai ser un ano ben. Temos bastante berberecho, de moi boa calidad. A ameixa babosa non temos tanta, pero tamén temos japonesa. Pensábamos que iba a ser pequeno, bueno, un pouco pequeno, pero está ben, está ben. Hai bastante marisco, pero non é de moi boa calidad, pero hai bastante marisco. A cuestión é que aguante. En principio, o primer día, decente. Son algunhas sensacións desta primeira xornada de traballo nas que os mariscadores chegaban á lonxa de Testal cos cupos feitos. Pero, aínda que moitos se amosaron contentos co comezo da campaña marisqueira, hai quen non quedou tan satisfeito. O ano pasado en 20 minutos collías o cupo de japónica, ou en 10, se caías ben. Este ano é o primer día de campaña e costou. Se non faz o cupo de 30 kilos xa me dirás, xa que vas a mar. As opinións son moi distintas, pero o certo é que hoxe puido constatarse o bo estado dos bancos marisqueiros. Todos coinciden nunha cousa: hai moita cantidade de berberecho e máis ameixa xapónica que a babosa. Hai bastante berberecho, ameixa hai menos que o ano pasado, que o ano pasado foi de récord. E, bueno, os precios, as subastas á tarde, aí se van ben, a toxina están respetando e máis non se pode pedir. A campaña pasada cerrou con récord, a segunda mellor da última década. Os mariscadores piden que o bo inicio de hoxe se manteña durante todo o ano. Que continúe ben, a verdad, que haya berberechos todo o final. Eu penso que se o tempo continúa así, que non creo que volva a haber a toxina, non penso eu que non. Ainda é o primeiro día, hai que ir probando e mirando, pero bueno, esperemos que sea boa campaña. Cando chegas ao mar sabes o que hai, porque aquí os dimes e os diretes, antes de que arranque a campaña, non conducen a nada. Xa coa vista posta mañá, segundo día de campaña, en Noia seguirán moi pendentes da toxina nos próximos meses.